Estaba eu aquí pensando unha cuestión. A ver, a mí se van unha persona onde a min a pedirme que lle faga un chollo e eu non sei facer, pois teño que dicirlle, mira, non sei facer. E o normal é que vai a outro lado, non? Por exemplo. Ou, se penso que o sei facer e intento facelo e non me sale, imagínate, dime, me casar, eu quero facer este peinado, por exemplo, non? Entón, eu intento facer o peinado e por máis que o intento non me sale. Pois teño que dicir, pois mira, eu non me sale, non sei como se fai, terás que ir ao outro lado, porque eu non cho podo facer. Entón, a persona colle vai ao outro lado que lle fagan exactamente o que necesita para ese día, non? Eso sería o normal. Igual que cando vos contratades a alguén, pois para facer un chollo, non? Tiene que facer unha caseta para o can, por exemplo. Entonces, contratas a alguén, pois contratas a unha promotora. E a promotora ten que falar con quen lle bote ali unha boa base de hormigón, quen lle poña, quen lle alise por riba, quen lle poña a caseta encima, ten que traer os perforadores para que fajan os buratos para meter os pés da caseta, eu que sei o fontanero para que leve unha canalización da agua para que teña logo ali un bebedeiro que sea como ese que teñen nas cortes dos porcos, non sabes que acercan o peteiro e xa lle bota agua. Se non tens que estar ti pendiente, porque igual ven un día de calor se lle evapora, pásase do can. Non, que teña, que cada vez que lle chique ali lle bote agua, non? Pois eso. Ten que poñerse de acordo con unha serie de facer subcontratas, non? E poñerse de acordo. E se non é capaz de chegar a acordo, só a persona da promotora non pode facer, non? Ou só o da fontanería non pode facer. O sea, fan falta todos. E teñen que poñerse de acordo para ver quen vai primeiro, quen vai despois, o que van cobrar, bueno, esas cousas. E se non se poñen de acordo, e pasa o tempo e ti ves que a caseta do can está sin facer, non? Se é un can de por fora, non? Porque agora os cans xa os temos dentro da casa, pero bueno, aínda queda algún que lle gusta dormir fora. É como a caseta do can é o chalé de verano, non? La residencia de verano, la segunda vivienda. Bueno, o que eu quero dicir é que se ti ves que xa termina julio e a ti non che dan feito a caseta, ti dis, oi, mira, pois non me vales, pois voulle pedir a outro. Entonces vas a outro lado e vas a outra promotora a ver se che fai o chollo. E se che fai ben, pois ala, veña, contratado e adiante, non? Eso é o normal, porque para eso pagas. Pero resulta que cando pensamos así a gran escala, por exemplo, así por poñer un exemplo tonto, non? O goberno. Resulta que é ao revés. Resulta que agora o presidente é o que máis manda no país. É o jefe do país. Non, mira, perdona. Ti eres un servidor público. O servidor público con máis xente ao seu cargo, sí, pero un servidor público. E ti estás aí como un empleado noso, non como o noso jefe. Non se trata de que non fajamos o que ti queres. Trátase de que ti fajas o que tes que facer para que o país vaya como é debido. Polo visto, non te das posto de acordo co resto de xente que necesitas para facer o proxecto de país. Entonces, a ver, o que tes que facer é dicir, por mira, non o sei facer, que veña outra persona que o faja mellor. Así de claro. Eu non teño por que volver votar outra vez. Porque hasta que salga o que ti queres, ou hasta que salga o que queren os outros, isto é o que hai. Xa votamos 3 veces, isto é o que hai. Se ti non sabes como facer con estas condicións, o que tes que facer é ti o teu gabinete ese de chegar a acuerdos que non chegan, coller, retirarvos, e os outros exactamente igual, e que veña outra xente que sea capaz de negociar, de facer política. Que se non sabes o que é, busca a definición. A política é chegar a acuerdos, non é dicir o que eu quero que o resto dixan o mesmo que dixo eu. Non. Ou aportas ou apartas. Es bien claro. Pois ala, que vai a ben.